Dende a AMPA Caramecheiro do Instituto número 1 están fartos dos incumprimentos e das demoras de educación. Agora a loita dos pais garda relación coa falla dun equipo de limpeza anti-Covid no centro. Os pais remitironlle un escrito á Consellería exixindo os recursos humanos necesarios para poder dar cumprimento ás instruccións que a propia Xunta marcou nesta materia. Uns mínimos que co persoal actual do que dispón o centro non se poderán garantir. Non son suficientes, é dicir, en condicións normais, sí, era unha plantilla suficiente que tiña o seu horario, tiña a súa cobertura, as súas funcións. Con esta nova situación, o centro vese que non é capaz de dar esa cobertura. Para os pais a seguridade é un dos aspectos que deben primar, de aí que anuncien que non enviarán os seus fillos ás clases, namentres non se dote deste servizo. Para eles é esencial. Unha preocupación, lóxicamente, de cara aos pais porque supón unha falta de seguridade a hora de vir a estudar o centro. E, a xunta directiva reuniuse e decidiu que, efectivamente, se non hai seguridade, lóxicamente, os nosos nenos non deberían de acudir ás aulas, ou polo menos é a nosa perspectiva da situación. Dende a Xunta xa informaron de que o centro conta con 3 persoas para a limpeza, unha media que está por riba do persoal que lle correspondería polo número de metros cadrados das súas instalacións. Con estas, a pelota volve de novo ao tellado da comunidade educativa.